Bueno, pois hoxe estamos reunidos para unha boa causa. Contamos coa presencia de 3 grupos da comarca que van facer pasar unha noite chea de música e convocamos os seus seguidores e a toda a xente a que veña, que disfrute da música e ademais que sean solidarios aportando pois os cartos da entrada para os damnificados pola dana de Valencia. Bueno, nada, unhas pequenas palabras simplemente para agradecer en primeiro lugar a iniciativa destes grupos de Crunes, Boomers, Suso Aboi e Devi, porque, bueno, un pouco a idea partiu deles. Se puxeron en contacto co Liceo de Noia e nós o único que facemos, que creo que tamén é importante, é conceder o espacio, as instalacións, os medios técnicos, os teña a disposición para que, e agora ven o agradecemento a todos vos, para que todos poidades estar aquí e participar neste acto solidario. A idea realmente de facer este evento saliu dun deles, que é o grupo Crunas, e foi o que nos chamou para que consideraban que o noso salón era o idóneo para poder realizar este evento, non? Sobre todo por o aforo que ten e demais. Entón, realmente, eles organizaron así con todos os grupos, que tamén nós consideramos pola nosa parte que debería de actuar tamén a nosa zona, que neste caso son os Boomers, que son de Noia, e despois ven un solista, Suso Aboi, e máis a presentadora Devi Silva, que é unha chica que xa saleu na televisión de Galicia e que creo que tamén nos vai deleitar con algunha canción, aparte de ser, digamos, o fío conductor de todas as bandas, digamos, a presentadora do evento. Que vamos a ter hoxe vai ir por medio de Cáritas e de Cruz Vermella directamente aos afectados pola dina lá en Valencia. Quero garantizarvos que os cartos de hoxe van a chegar a primeira línea. É dicir, a veces as entidades parece que non facemos e tal, pero garantizo pola parte de Cáritas e da Cruz Vermella que van a chegar ali. Van a chegar a quen o necesita, que neste momento pois son cerca de 750.000 damnificados. Vale. Grazas, que teñades unha noite estupenda disfrutando deste maravilloso concerto. As gracias outra vez tanto ao Liceo de Noia, a Vila de Noia en xeral, porque novamente volvedes a mostrar a vosa solidaridade con todo tipo de catástrofes, en este caso que le tocou a Valencia. Moitas gracias. O Liceo, como entidade cultural e social, pensamos que non debe de permanecer alleo ás cuestións que poidan afectar a vida diaria de moita xente, non? Entón, en momentos onde se necesita o apoio e o impulso e a axuda, bueno, pois aí está o Liceo, coa forza da súa masa social para intentar axudar dentro das nosas posibilidades. Neste caso a axuda é colaborar coa iniciativa destes grupos, cedendo espacios, medios técnicos e favorecendo e promocionando este acto.
tendo en conta que nunha data un pouco complicada, xa que no Ponte da Constitución, consideramos que, bueno, pois hubo unha resposta anticipada dunhas máis de 200 persoas que compraron a entrada anticipadamente, e pensamos que vai haber moita máis xente comprando a entrada no momento. Incluso moita dela nin siquiera a comprou pensando en vir, senón simplemente por colaborar.